Son Celtia Lalla, voceira da plataforma Ulloa Viva, e vimos a facer unha reflexión acerca das novas que acaban de sair. Estamos contentas, pero ao mesmo tempo en alerta. É positiva esta información que nos chega pola prensa do Ministerio de que non lles vai a conceder a axuda dunha liña da descarbonización dos fondos PERTE. Isto é unha moi boa noticia, son 30 millóns de euros que xa quedan fora deste reparto para esta empresa, pero ao mesmo tempo estamos en alerta porque sabemos que a empresa, ela mesma acaba de declaralo, que ten solicitadas varias vías de financiamento. Estas outras vías son tamén dependentes do Estado español, entón, bueno, son vías que poden realmente cubrir esos fondos que les precisan, esos 250 millóns de euros. Polo tanto, contentas, pero moi en alerta, asegurando que a mobilización social sigue sendo unha das cuestións máis relevantes para poder parar este macroproxecto, así como toda a campaña que estamos iniciando de crowdfunding de cara a poder fornecer a nivel económico todo o proceso xurídico administrativo que nos vai levar tamén a ganar nesta loita, non? Temos unha campaña de goteo en activo, xa levamos casi o 25% recadado en 2 días, así que animamos a todas as persoas que contribúan e ao mesmo tempo a darlles as gracias por todas as movilizacións nas que teñen participado e nas que van a participar próximamente. Temos o 4 de maio a baixada no Baixo Ulla dunha ruta de kayak, e o día 8 de maio temos unha concentración diante do Congreso dos Deputados en Madrid para exixir ao Ministerio de Industria que non conceda ningún tipo de liñas nin de vías de financiamento a este macroproxecto.